tanto na sociedade como na instancia política deben ser procesos nas que as remudas se fagan coa periodicidade necesaria e nas magnitudes necesarias. De acordo? Nós sempre defendimos que eso dos postos vitalicios na política non funciona. De acordo? Pero eso é accesorio neste momento. Porque vamos a ver, as persoas que ostentan cargos, se as reglas de funcionamento, o mandato que lle confire a militancia son uns determinados e a militancia activamente ten a posibilidade de controlar que se cumplen esos modos, son removibles. Eso incluso para os cargos institucionais. Nos acabamos de plantear de que, por exemplo, decisións que se están tomando agora respecto de representación do BNG en determinadas institucións e que se están dando antes de que se cree el proceso, que evidentemente se sean removibles. Si logo resulta que o proceso indica que deben ser removidos. Naturalmente, que outra cousa é cadros políticos que teñan claras responsabilidades en actuacións e en funcionamentos inadecuados do BNG ou perversos, como decíamos, e isto xa plantexamos. A asunción de responsabilidades políticas en forma de dimisión polos cargos políticos e polos autores inmediatos da manipulación dos censos é tamén imprescindible. É un exemplo. Pero eso non significa que a regla sexa de que, bueno, o que hai que facer é remover todo isso. E de todas maneiras, supoño que te das de conta de que unha Asamblea Nacional ordinaria, unha das cousas que fai é elixir os órganos. A presentación de listas para a elección de membros do Consello Nacional, de membros do Executivo Nacional e a partir de aí a niveis comarcais e locais. Por lo tanto, todos os cargos quedan a dispor da soberanía da militancia na Asamblea Nacional. Poden mudar un 100% ou 20% o que fora falta. Alguna cuestión máis? Sí, pedía a supresión de feitos consumados se chega a celebrar unha asamblea nacional. Que se refire? Suspensión. Suspensión. Que non se tomen neste momento decisións que atinxan a organización do BNG ou a participación do BNG no marco político institucional que non sexan indispensables tomalas agora, pero que creen situacións de feito consumado. E un exemplo práctico? Un exemplo práctico? Pois moi fácil. Por exemplo, pois a elección de membros das diputacións. Agora hai un prazo previsto, pero ou se fai eso aplicando xa a nova ética e a novo espírito que estamos defendendo neste proceso, ou se non terá que ser removibles. Coido que, por exemplo, na comarca de Santiago acabase de facer eso, é que houve un proceso de consenso, e non foi un proceso de consenso por arriba, foi un proceso da militancia, moi ben, eso perfectamente, e iso encaixa co espírito. Pero se en cambio se fai de outra maneira que responda ás vellas maneiras de operar, pois nós eso consideramos que non pode condicionar logo o importante que é o proceso de regeneración do BNG, o renacemento do bloque no sentido literal da palabra, e a caído non recuperar tal cal rígidamente o que foi o 82, porque a sociedade actual é distinta, pero si ese deseño na medida en que o deseño que, repito, foi precursor de deseños que se están elaborando polos movimentos cívicos e sociais que están a mudar a instancia política en moitos países. O último caso, as eleccións presidenciais de Perú, que logo veremos en que forma, está aí. Están aí detrás, está un movimento da coordinadora andina. Está Blanca Chancoso. Están líderes
femeninas e higienistas importantísimos, un movimento que ven de abaixo. Eso que fai falta aquí na bella Europa, dunha vez. A non ser que queiramos convertirnos no terceiro mundo de 20 anos e que o terceiro mundo sexa realmente o primeiro mundo de agora, do futuro. Sí, comentaba antes que con matices dentro deste proceso as súas posicións do Encontro Mariño están sendo relativamente ben acollidas. Poderíamos dicir entón que neste momento, digamos, hai máis visos de que o proceso chegue a un punto desa regeneración que vostedes reclaman ao contrario do que aconteceu en 2009, que ese proceso non chegou ao porto que... Non dixemos taxativamente que non se podía permitir o BNG, nin non sabemos por nosa parte permitirlo. Outra vez, pechar en falso unha asamblea ou trucar un proceso. Dixemos con toda claridade, con toda rotundidade, con toda cordialidade e afabilidade, co espírito de ausencia absoluta que caste de rencor ni nada por estilo, pero claridade absoluta. Que, por certo, o portavoz nacional agradece moito que se fale así. E as cousas moi claras. Non podemos, por exemplo, neste momento predeterminar chegar a acordos de que se a asamblea debe ser de consenso, con ponencias consensuadas, con lista única, nada disso. É un proceso aberto, e iso que nós estamos, e iso está calando no BNG. Está calando nos sectores do BNG que están representados na comisión, que, por certo, inicialmente, a decisión que se tomara mayoritariamente no Consello Nacional foi que esta comisión fose composta paritariamente polas listas, por tanto 4, e nós defendimos que tiña que ser a comisión composta polos grupos ideolóxico-políticos que representan visións distintas do proxecto común, incluídos os segmentos da militancia que antes se chamaban os non escritos, es dicir, os que non forman parte de ningún grupo, simplemente son militantes do BNG, ainda que eso é máis difícil de resolver. E a consecuencia que na segunda sesión xa dentro da representación das distintas listas emerxeu a pluralidade interna das listas que son plurales ou que hai distintos grupos, de acordo? En que punto radican principalmente eses matices, as súas propostas? Como? Decía que as súas propostas estaban sendo, como decía o meu compañero tamén, asumidas con matices. Que matices? Non, iso xa non vou facer. Falar con lógico. Non vou facer un relato do que se debate na. Eso non sería, por nosa parte, imprudente ni ideal. Ainda que fose involuntariamente desleal, sería desleal e inoportuno, comprenderedo, non? Nos falamos con moita claridade, damos moita información, pero naquelo que nos parece necesario para centrar o proceso, para que na medida do posible, a través de vos, de dos medios, para os que traballades, que os ciudadanos teñan unha visión clara do asunto, non? De si vai en serio o proceso, de si todos son homens por arriba, se hai compromisos previos, non hai compromisos previos, e da metodoloxía. Pero logo de que son as opinións de cada quen, as matizacións que fai ou as discrepancias que ten, comprenderedes que eso non é procedente que nós digamos ninguna palabra. Alguna cousa máis? Bueno, pois se non hai ninguna cousa máis que vos preste, que teñades sorte, que non vos voten nos medios, que non me precaricen máis, e a ver que vos revelades vos tamén. Que entre outras cosas existe a posibilidade de organización sindical nova,